Hai 10 anos caía Lehman Brothers, non? E parece que abaneaba o mundo e acelerábase a historia. O sistema sufriu entón unha das súas crises máis virulentas, agravouse en Europa coa crise da eurozona no 2010 e saltáronlle os costuróns por todas partes. Aumento brutal do desemprego, desaloxos de vivendas, tamén de persoas pensionistas, tamén foron desaloxadas, aínda hai pouco, caída do Produto Interior Bruto, empobrecemento brutal da clase traballadora, redución da autopercibida como clase media e hoxe, 10 anos despois, aquela idea do 15M non queda demasiado mes ao remate do salario sigue sendo real. Neste caso, queda demasiado mes ao remate da pensión. A crise e, sobre todo, as políticas da ditadura da austeridade provocaron un afondamento brutal das desigualdades. Aquí, no noso país, aumentou a diferencia entre quen gaña máis e quen gaña menos. Aumentou a diferencia entre os ingresos salariais e os ingresos do capital a favor destes. Reduciuse a porcentaxe dos salarios na riqueza nacional ata niveis insospeitados. Os gobernos, en definitiva, puxéronse ao servizo do poder financeiro, agasalláronse rescates millonarios á banca e modificaron as regulacións laborais a favor do capital. Había unha directriz clara e terrible: adelgazar o gasto público e o estado do benestar para permitir a expansión do sector privado, como nos plans de pensións. En ese gasto público, as prestacións sociais son un elemento fundamental. Había que atacalas por parte da ditadura do neoliberalismo. Así que a evidencia do non nos representan abaneou, ese sí, o escenario político. Pero este escenario, nos repetimos, aínda non rematou. Por qué? Porque agora, 4 anos despois de que crece a macroeconomía, dixéronnos que rematara a crise, verdade, dixéronnos que rematara tamén a crise de réxime, pero aí están as grandes movilizacións do 8 de marzo, as grandes movilizacións tamén das persoas pensionistas, das que hoxe nos acompaña unha representación. Continúa a loita social e a sociedade continúa mobilizada porque, aínda que se recuperara o PIB, aínda que teñamos máis riqueza que antes da crise, non vivimos mellor. Dende logo, non viven mellor as persoas pensionistas e, ademais, a propia falta de tradución do aumento do PIB nos salarios e nas pensións compromete o mantemento do crecemento. Mais no noso país, verdade, que as pensións do noso país supoñen unha cuarta parte da demanda interna. Así, igual que a clase traballadora en xeral, as persoas pensionistas non viven mellor, ben ao contrario, sufriron a caída do seu poder adquisitivo. Por exemplo, hai un ano, pouco antes de que as persoas pensionistas recibiran aquela carta de burla, aquela carta que moitas queimaron, pois vendéndolles esa suposta suba das pensións, resulta que os xubilados e xubiladas galegas deixaban de ingresar unha media de 13 euros ao mes polo IPC. Este setembro tamén, por certo, tiveron que afrontar esa costa de setembro que xa se está a convertir máis dura que a de xaneiro. As pensionistas levan anos de recortes. En 2011 endurecéronse as condicións de acceso ás pensións. Dende 2012 os recortes brutais tamén as afectaron a elas, pero no 2013 sufren unha terrible navallada porque pretendíase adiantar a aplicación do factor de sostibilidade, esa penalización do aumento da esperanza de vida a 2019. Eliminábase a actualización das pensións conforme ao IPC e introducíase o famoso factor de revalorización opaco e arbitrario do que xa temos debatido nesta Cámara, que supoñía un brutal recorte da pensión inicial en relación co último salario e que supoñía na práctica conxelacións das pensións. Isto xa o viviron no 2017, xa o viviron cando as pensionistas perderan case 2 puntos de poder adquisitivo. E foi unha decisión contraria, repetímolo, contraria á propia Constitución. Donde queda o dereito a pensións suficientes e actualizadas? Esta mañá o señor presidente falaba da nación española, enchíaselle a boca, defendía esa nación española, pero cal é e por que norma se rixe? Porque entendemos que son patriotas, sí, do 155, dese sí, pero do artigo 50 da Constitución, aí son vendepatrias da súa patria. Manter este sistema, o sistema que en 2013 quixo aplicar o Partido Popular, suporía que en 20 anos se reducirían as pensións nun 40% en termos reais. E isto non o di En Marea, recoñecen institucións como o Banco de España ou a OCDE. Ademais, ese chamado factor de sostibilidade engadiría unha perda de poder adquisitivo en cada década de 5% máis. Así que, de manter ese sistema, no 2050 toparíamonos con que as pensións dese ano serían prácticamente as mesmas do ano no que estamos, prácticamente as mesmas a pesar da suba dos prezos. Por eso propoñemos que compre dunha vez blindar que a suba das pensións, que a actualizacións das pensións se vincule ao IPC, a suba real dos prezos. Todos estes recortes sociais foron acompañados tamén de recortes nos dereitos civís. Para que? Para intentar acalar a protesta. Pero non se conseguiu, e non se consigue tampouco agora porque as persoas pensionistas siguen reivindicando
esa necesidade de ter vidas dignas. Lembremos as cargas infames no Congreso nos pasados días, aproveitamos unha vez máis para condenalas. No noso país, en Galiza, a importancia das pensións é indiscutible, porque falamos de máis de 670.000 persoas que chegarán a ser 1 millón antes de 2050. Estamos a falar xa na actualidade de case o 25% da poboación galega. Falamos de máis de 760.000 prestacións. Falamos, xa o dixemos, dun cuarto da demanda interna, dunha importancia fundamental para a nosa economía. Falamos de que un de cada 3 concellos, como o meu, teñen nas prestacións sociais a principal fonte de ingresos. É evidente que este é un reto. Ninguén nega o reto do envellecemento. Por qué? Galiza só conta con 1,29 cotizantes por xubilados, pese a mellora do emprego, titulaban os xornais. Pero este reto, nos dicimos, pode superarse pola vía da xustiza social ou pola vía do economicismo, pola vía de condenar as pensionistas á miseria. E isto é ao que optaba o PP co chamado factor de sostibilidade. A importancia das persoas pensionistas no noso país tamén se cuantifica en que o 32,12% destes fogares galegos aos que nos recibimos teñen as prestacións sociais como única fonte de ingresos. Única fonte de ingresos. Pensións das persoas, na maioría dos casos maiores, que logo de traballar duramente toda a vida fixeron, lembrémolo, durante a crise como colchón económico, evitando que esta crise social tan brutal fora aínda maior. E sígueno facendo, porque isto podese cuantificar. As persoas pensionistas durante a crise levaron un 25% o seu gasto en Galiza para axudar a familiares sen ingresos. E, mirando os datos, non o fixeron só a costa da súa pensión, senón tamén dos seus aforros, porque apoiaron aínda máis do que ingresaron por pensións. En lugar de recoñecerlle a estas persoas a labor que fixeron de colchón económico, o Goberno central aplícalles recortes brutais. E o que tiñamos que facer como sociedade é unha homenaxe en forma de vidas dignas para estas persoas. Un goberno decente, dende logo, tería unha débeda con estas persoas. E todo isto, lembremos, fixérono, este ser colchón económico, fixérono as pensionistas galegas coas pensións máis baixas do Estado. Outro titular, que estamos hoxe falando de titulares para que non se diga que isto só o di En Marea. Galiza é a autonomía, a primeira, con máis pensións de xubilación por baixo do salario mínimo. O 56% das persoas pensionistas galegas están por baixo do salario mínimo interprofesional, o que se eleva, no caso das mulleres, a máis do 80%, porque sí, aínda temos peor as mulleres con vidas laborais precarias ou con vidas laborais en moitos casos inexistentes, as pensións aínda son máis de miseria. Así pois, a revalorización das pensións conforme ao IPC real, conforme o que costa a vida, é unha batalla do movemento galego en defensa das pensións. Hoxe temos aquí a unha representación, aproveitamos para saudala. É unha batalla fundamental no movemento galego en defensa das pensións, do sindicalismo combativo, de todas as pensionistas que cada semana saen ás nosas vilas e cidades e de todas as que se mobilizan. Estiveron tamén a semana pasada nesa movilización estatal en Madrid, estiveron tamén algunhas na carga do Congreso, en unha semana na que tamén hai convocatorias da CIGA en defensa das pensións, en a que tamén hai unha xornada europea convocada por Lidia Senra este fin de semana. Estamos neste debate porque é fundamental blindar o poder adquisitivo das pensións. É algo tan básico como non condenar a miseria a maioría deste país. Falamos, repetímolo, 25% da poboación. Pensión media, 901 euros fronte a media estatal de 1.080 euros, 62% no limiar da pobreza. Falamos de desigualdade tamén entre pensionistas do interior e pensionistas da Galiza Atlántica. O actual ordenamento xurídico, en realidade, en teoría, pois xa contempla a revalorización das pensións. Esa Constitución que tanto defende o presidente Feijóo quedou abrogada pola vía dos feitos nestes anos. Onde queda ese artigo 50, esa actualización das pensións, esa suficiencia económica coas reformas que implementaron no 2013? Eso sí, a Constitución tampouco a utilizan para o dereito á vivenda, pero sí apelan a ela para ferrollar povos como o catalán ou como o galego. Por iso, nos pedimos vincular a revalorización das pensións ao IPC. Parécenos que iso é de xustiza e que non só o piden Marea, pídeno pois personalidades con tanto prestixio, tamén nestas bancadas, como o presidente da Fundación Círculo de Economía. Di, literalmente, vincular a revalorización das pensións á evolución do IPC é un obxectivo xusto. Hai
hai poucos países do noso nivel no que a revalorización das pensións non estea vinculada de algún xeito á evolución dos prezos. E é que falamos de que a revalorización das pensións conforme ao IPC real é a única vía para que persoas maiores poidan manter os seus ingresos, poidan manter unha vida digna. Por iso, porque é posible revalorizar as pensións conforme ao IPC sempre, porque son sostibles os sistemas públicos de pensións, porque a porcentaxe de PIB que gasta o Estado español en pensións é aínda inferior á media europea, pedimos que este Parlamento se pronuncie a favor de revalorizar por lei as pensións conforme a evolución real dos prezos. Moitas gracias, señora Vázquez Grau. É que ten valor o Partido Popular de acusar a outro grupo de falar de todo menos do tema. E vostede, precisamente, señor Tellado, que ten o récord nese sentido. Iso que hoxe lle faltou algún dos hits seus, non? Me faltoulle. Ben, pero dixo vostede, estamos no mesmo punto que o debate da primavera pasada. Pois o seu punto naquel debate era votar en contra das propostas da oposición para revalorizar as pensións conforme o IPC. En Marea ten presentado neste Parlamento, non podo falar agora mesmo. Silencio. Silencio, por favor. Silencio. Silencio. Todos, silencio. Ben, o PP, se está no mesmo punto naquel momento, votou, por exemplo, en contra dunha proposta de lei de En Marea que pedía precisamente recuperar a revalorización das pensións conforme ao IPC. Se están nese mesmo punto, comprendo que vai a votar en contra desta iniciativa. O que non comprendo é que faga esta burla ás pensionistas do noso país, non adicándolle nen sequera o último minuto a ela. Si, adicoulle fora de tempo, pero non conta. Ben, en canto ás enmendas, non aceptamos a emenda do PSOE, agradecemos o seu apoio a esta proposición non de lei, pero digo, non aceptamos porque entendemos que esta Cámara debe pronunciarse a favor explícitamente da revalorización das pensións conforme ao IPC e non ten por que agardar a que haxa ou non un acordo no Pacto de Toledo. Non excluímos buscar unha posibilidade de transacción e, de feito, vale, igualmente. De feito, temos acadado aquí acordos en relación tamén ao Pacto de Toledo, no que tiña que ver con eliminar a excesiva penalización das persoas con longas carreiras de cotizacións. Con todo, agradecemos ese voto a favor. E logo tamén aceptamos tamén a proposta do BNG, porque efectivamente a baixa contía das pensións galegas depende fundamentalmente deses baixos salarios, desa precariedade laboral que é un mal endémico no noso país e, por suposto, nos defendemos a derrogación das contrarreformas do mercado laboral que tanto sufrimento trouxo á clase traballadora e tamén ese fundamental aumento do salario mínimo interprofesional a 2.000 euros que terá un efecto directo no aumento da recaudación por cotizacións. E é que o problema do sistema de pensións non é de gasto, é de ingresos, é de como se reduciron eses ingresos nun 30% os ingresos por cotizacións. Por iso compre un novo marco que mellore a calidade do noso emprego. Así pois, agradecemos o apoio dos grupos da oposición e advírtolles, señores do Partido Popular, que as pensionistas mobilizadas fixeron unha advertencia e fan unha advertencia. Non votarán a quen bloquee a actualización das pensións conforme ao IPC real, conforme a suba real dos prezos. Vostedes verán, convertiron isto nun debate bipartidismo. O bipartidismo rematou, señor Tellado. O solo electoral do PP vaiselles a fundir debaixo dos pés.